Buenos días, muchas gracias por asistir hoy a La Malata, a esta presentación, la primera de un jugador para la nueva temporada después de las renovaciones de Álvaro y de Fabio. Hoy tenemos el orgullo y la satisfacción y sobre todo las ganas por el tiempo laborioso que nos llevó la gestión de convencer y contratar a Ger Novoa. Ger era una vieja aspiración, lo que pasa es que el hombre estaba ocupado en otro club y tenía que cumplir sus compromisos, pero ya desde el primer momento con la nueva dirección de fútbol estuvo en nuestro radar como un objetivo para reforzar el equipo. Es un jugador que donde ha estado ha demostrado su capacidad con una experiencia de más de 163 partidos y 13.000 minutos jugados. Una persona que cumple las necesidades que requeríamos para reforzar nuestra defensa. En primer lugar, por su gran polivalencia. Un jugador que puede alternar distintas posiciones. Esto nos permite tener una mayor capacidad de combinación de posiciones y de jugadores. Es una temporada larga, muy competitiva, muy dura, y este tipo de jugadores como Ger nos facilita esa labor. Por otro lado, conocemos el juego de Ger. Ger es un hombre competitivo, ganador de duelos, con una gran capacidad de marcar las líneas y de dar una aportación al sentido colectivo de la defensa en anticipación y en repliegue muy importante, y eso a nosotros nos va a dar un complemento extraordinario. Además, volvemos a nuestro origen. Ger es de Xinzo de Limia, con eso os digo todo. Jugador gallego, que también él tenía muchas ganas de estar en Galicia, de compartir con nosotros un proyecto que a él le encanta y que a nosotros nos refuerza el área gallega de jugadores, que, como recordaréis, siempre hemos dicho que es una de las maneras identitarias de tener a la gente comprometida, de tener un vestuario fuerte y de volver a ser una gran familia en la que haya una corresponsabilidad de todos. El ejemplo lo tenemos con la selección española, que recientemente acaba de alcanzar un éxito extraordinario, su segundo campeonato, su segunda estrella, y Luis de la Fuente lo decía. Todo aporta. El vestuario tiene que ser fundamental, que tiene que haber ese pegamento, esa unión, en donde Ger va a ser uno de los líderes, no tenemos la mínima duda por su experiencia, por su carácter y por de dónde procede, y eso nos permite también a nosotros el confrontar un gran vestuario, ¿no? Vestuario en donde todos sumen. Lo repito, el que juega, el que está en el banquillo, incluso el que está en la grada. Esa aportación, y la selección nos lo demostró, que esa unión donde el grupo está por encima de las individualidades y no hay egos, sino lo que hay son objetivos, es lo que intentaremos que nos lleve a las máximas aspiraciones posibles la próxima temporada. Ger, además, y esto lo digo con un sentimiento muy próximo a lo que él significa, y nosotros sabéis que nos hemos identificado en el club siempre como el esfuerzo, la humildad y el compromiso. Eso es lo que queremos que nos dé, ese liderazgo e, insisto, ese pegamento de toda la plantilla para conseguir los mayores éxitos. Gracias por venir. Hoy sé que has hecho un esfuerzo, que tenías otras opciones. Este proyecto sigue vivo. Nosotros no hemos renunciado nunca ni a Ferrol ni al Racing. Creemos en el proyecto en el que estamos haciendo. Estamos en una fase importantísima para el club, con infraestructuras que van a ser el futuro del nuevo Racing. La ciudad deportiva es una realidad. Lamentablemente ha habido unos pequeños retrasos determinados siempre por las condiciones climatológicas que nos han perjudicado, pero estará utilizable. Y luego, como habréis visto todos en esta reciente visita, la grada. La grada, es decir, el estadio, es decir, la cubierta. Estamos ya con la cubierta nueva. Hoy ya se puede ver Que han tirado el voladizo de preferencia y es una obra que ya ha comenzado y ha cogido su ritmo y esto esperemos que antes de que acabe la temporada tener la nueva cubierta que dará lugar al nuevo estadio, que es una realidad ya actualmente. No tengo más que decir que la presentación de Ger nos ayuda a todos a seguir creciendo y lo pongo a vuestra disposición para que hagáis las preguntas que estiméis oportunas. Bienvenido, Fer. Moitas gracias por Y muchas gracias por sumarte al proyecto. Gracias a ti por todo. Hola, Ger, bos días e benvido. Como dixo Presi, seguro que tiñes moitas ofertas encima da mesa despois da túa brillante campaña, dúas campañas na Ponferradina, antes no Arenteiro. Que é o que te atrae para aceptar esta oferta, formar parte deste proxecto do Racing de Ferrol? Bos días, moitas gracias. Bueno, a verdad que foi unha decisión fácil de tomar porque, como dixo o Presi, pois sempre eu fui moi casero, sempre me gustou moito Galicia e bueno, eso foi unha das opcións pois, que tuven que tomar porque, claro, estaba fora de Galicia e pois tuven moi claro vir aquí porque o proxecto chamábame moito e estaba deseando tamén volver a Galiza e bueno, pois seguro que sae todo como queremos. As intencións, xogaches o ano pasado ao playoff de ascenso co Ponferradina, pois quedaches aí no último suspiro. Aquí o mesmo, pero con mellor final. Home, suspiremos, por favor. Négome a chegar outra vez ao outro final e perdela, pero bueno, a ver, son cousas do fútbol que poden pasar e bueno, estamos traballando para que a temporada se dé da mellor maneira posible, deixarnos a vida e esforzarnos o máximo cada día, porque iso é o que nos vai dar de comer. Levas aquí xa uns días, a plantilla prácticamente está completa, lle faltan tres ou catro xogadores. Que te encontraches? Como ves todo o club por dentro? Pois moi ben, a verdad que estou moi contento e moi feliz, acolléronme tanto na cidade, pois sí que é verdad que coñecémola esta semana e pouco que levamos tanto a miña parella máis eu, pois estános a gustar moito, e que as instalacións, pois todo moi bonito, a verdad que dá gusto con todo, o ximnasio, vestiario, o estadio, pois é precioso, e agora coa remodelación, pois seguro que queda aínda unha pasada. Moi ben, a verdad que os compañeros tamén me acolleron moi ben, e moi feliz, a verdad, moi contento de estar aquí. Boas, Ger, Iago Couce do Diario de Ferrol. Como ves o míster tamén, o seu plan de xogo? Porque é un pouco distinto que viñas acostumado, non, na Ponferradina. Sí, a verdad que vexo moi enérxico, con moitas ganas, é un entrenador xoven que se lle ve que é moi profesional, que quere chegar a un alto nivel e seguro que vai a conseguir e ojalá sea, pues, o máis pronto posible como este ano. Falabas que foi un bo proxecto. Que importancia tivo Alex Vázquez, co que coincidiches no Arenteiro, para tamén vir aquí? Bueno, pois pues Alex é unha persona, pois, tamén moi importante na miña vida futbolística porque sí que é verdad que coincidín con el tanto en Ourense como en Arenteiro, coincidín con el e máis que tamén unha persona, pois eu considero eu un amigo e sí que tuvo aí un pouquiño de chis para que viñera para aquí, a verdad. Por fin, esta semana ides xogar o voso primeiro partido amistoso. Hai ganas no Moitas, vestiario? Moitas, porque ao final un xogador o que quere, pois obviamente, é xogar os partidos é onde de verdad, pois, se ven as cousas. Os entrenamentos obviamente están moi ben, pero bueno, o que lle gusta ao xogador é, ao fin e ao cabo, o fin de semana, que é onde disfrutas. Pero sí que hai moitas ganas xa de ver o equipo, de como nos compenetramos aí dentro, pois xa empezar isto xa empeza. Porque o obxectivo, imagino que non outro que co ascenso, da igual sexa da maneira que sexa. A ver, eu empezaría por ir a Vilalonga e facer ben as cousas ali, ir pasiño a pasiño, e seguro que con esforzo e traballo todo chega. Nunha primeira impresión, que che parece o equipo que se montou, este proxecto que se montou para este ano? Ai, pois, estáme encantando, a verdad, as dinámicas dos entrenamientos, os futbolistas que hai, a xente xoven que ven con moitas gañas, con ilusión, eso todo sempre suma moito, e ao largo da temporada, pois, ímolo notar porque eso dá puntos. Inda que a xente te verá xogar, que lle podes decir a afición de como é Ger Novoa como central? Bueno, un pouco o que dixo Presi xa me describiu demasiado ben, creo eu. Bueno, a ver, eu considerarme pois un central eso rápido que vive o partido pois moi concentrado, con boa saída de balón, anticipándome, rápido o corte, pois un central así típico. Que ese sí que é verdad que podo xogar en varias posicións, lateral, xa xoguei nos dous sitios da defensa, tanto en esquerda como en dereita, e menos de porteiro. Seguro que se coches na malata, que te parece o estadio, a afición de aquí, ou que cando viñeches, non sei, coa Ponferradina, o Arenteiro? A primeira vez que viñen a Malata foi co Ourense en terceira no ano, creo que foi 2016, daquelas pois vir a Malata, joder, para nós era o mellor estadio que visitábamos. 2018. 18? Foi cando ascendestes primeiros, verdad? Sí. Pode ser. Exacto, pois precioso, a verdad. Encántame o color verde, moi bonito e impresiona. Aquí. Por último, que mensaxe lle mandas á afección que está na última semana de renovación de abonos? Bueno, eu animo a que veñan renovar o abono, a xente nova tamén que veña, que este ano seguro que imos facer cousas bonitas, nós imos por todo da nosa parte, deixarnos todo dentro do campo, porque as cousas poderán sair ou non, pero bueno, ganas imoslle por as máximas, eso seguro, que ojalá sea un bo ano.